sempre che dá olor ao animal, non? Se o tes, sabes a que te expós, non? Estar limpando todo o día. Menos mal que teño a rumba, que xa poño e me vai limpando ela, senón, madre mía, porque me enchen a casa de pelos, o meu anda polo sofá, bueno, os meus viven como se foran dous nenos. Pois teño unha robot que limpia todo o pelo que solta, nada máis, porque está dorme comigo na cama. Non penses ti que é calquera cousa. Non ensucia nada, que está moi limpio e moi enseñado. E como fas para ter a casa limpa co gato? Non, o gato está fora. Non vai a casa para nada. Entón ese é o truco para ter a casa limpa. Que? Home, claro. Sei que o que máis rabia che dá. Pois a verdad que me enchan a cama de pelos, porque sempre están na cama. Dan traballo salir, e todo dan moito traballo. Hai que andar aí a quitar os pelos todos da cama. Eso que má rabia. Bueno, pois moi atentos na casa os que teñan este problemiña coas súas mascotas. Que tal, Isa Villanueva? Moi bons días. Porque Isa vai nos axudar a desfacernos pois desos malos cheiros ou da suciedade que poden levar aparellados os nosos animaliños, non, Isa? Son moi bons, moi cariñosos, pero ás veces Claro, deixan algo por aí. pelos, deixan tal. Así que, Os por que peliños. queres empezar, corazón? Que nos vas a Pois ensinar hoxe? traemos varios truquiños, mirade, primeiro a mellor por un ambientador caseiro. Ah, perfecto. Non, porque ao final cando entras nunha casa, dis, ui, aquí hai Sí, can. hai moitas casas, Ou hai- efectivamente, que xa sabes que hai un cadelo. Verdade, efectivamente, xa non tens que ver os pelos polo chan nin nada, pero dis, caramba, parece que hai así un cheiriño. Pois mirade, un dos ambientadores caseiros que traemos hoxe, pois é este, con mondas de limón. Ajá. Super sencillo, ti pélalo o limón e así a peladura do limón pola cocer nun caciño de auga e tela así un anaquiño con un chorriño de vinagre tamén. Este deixalo ferver e despois, a hora de pasalo po tarro, engadeslle un pouquiño bicarbonato, unha cullerada ou dúas de Vale. bicarbonato e xítalo ben, entón isto sí que podes utilizar de ambientador por toda a casa. O sea, un pouco mistura de limón, bicarbonato, mano de santo. Sí, e co vinagre Maravilla. tamén, non sabes, para que che dé esa sensación de limpo tamén, e bueno, é o aroma do vinagre, Vale. sempre. Entón, este por toda a casa, incluso polo sofá, se queres, ou así nas cortinas un pouquiño, por donde anda o animal. Claro, pois Tamén perfecto. Pois xa poñemos temos ambientador, Isa, que máis cousiñas? Despois poderíamos facer este en sólido tamén, que trae aquí. Este é simplemente, mirade, poñer o bicarbonato aquí, pois 2 dediños ou 3 de bicarbonato, e unhas gotas dunha esencia de lavanda, de limón, tamén, ou de menta, do que vos guste. E despois este, por exemplo, podémolo tapar así cun paniño, e deixámolo. Entón, isto solo xa libera a esencia de limón, pois tamén vai liberando ese cheiro, sabes, é un ambientador caseiro, que polo menos non che cheira aí o animaliño. Vale, na estos casa. son como os ambientadores, estos que che venden no súper, que pos encima do retrete, estes que se tal quedan cual, así. Tal cual, ese mismo, pero feito na casiña, con nós. Vale, bueno, pois imos con máis. Entón, despois, ou pasamos á limpeza tamén, se queredes, Veña, aquí este... o que ti nos digas, perfecto. Pois é unha limpeciña na casa, dis, claro, teño un lotazo de pelos no sofá, porque sobre todo cando mudan o pelo, ves pelos por toda a casa. Sí, isto que dicía un señor aí na rúa que entrevistábamos, eu collo a rumba, esta rumba todo o rato. Claro, todo o tempo. Pois mirade, un truquiño super sinxelo que son as luvas, que fregamos na casa, Sí. simplemente, estas ao ser látex ou goma, tipo las luvas, e pásalas así, mira, pola manta, polo sofá, polos poste coxíns. estas luvas. Sí, nada máis. Vale, O xesto de poñela e pasala. E que se quedan os pelos pegados? Claro, pola electricidade estática esta, vas pasando, mira, e así claro. polos coxíns. Vale, Por exemplo, vale. nos coxíns queda un lote de pelo, e nos sofás tamén. Vale. Entón pasas as luvas, e despois isto, pois, ou acláralo, non? Quer dicir, lávalo con auguiña, xa che saen por ali. E, por exemplo, o que metes na lavadora, Isa, Tamén a con roupa. eso que facemos? Claro, as mantiñas, non metemos as mantiñas aquí dos animais, por exemplo, e lavámolas de vez en cando, por suposto. Mirade que trucazo, unha esponxa. Unha esponxiña, claro, na lavadora ca roupa, dentro da lavadora. Entón a esponxa con estas perforacións, e sabes, bueno, isto incluso se usade a esponxa, xa o sabedes que atrapa pelos na ducha, que é moito conto. E despois non lle saen, pois este é un trucazo tamén para lavar a roupa. Vale, ti metes a esponxa dentro da lavadora? Dentro da lavadora, sí. Xa cas súas mantiñas ou cas mantas que tes ti no sofá para ti tamén. A esponxiña vai atrapar eses pelos no ciclo de lavado. Despois quítalo e sen problema. Hai que usar unha en cada lavado ou vale, lavamos a esponxa e metémola outra vez? Sí, queda chalí hasta que este bella, porque estas esponxas a verdade é que non sabes, vanse gastando, vanse rompendo, pero é fantástica, de verdade. Que maravilla tamén este truco, bueno. Sí, na miña casa, a miña nai ten ali unha esponxiña ao lado da lavadora xa, hai cadeliña, e daquela cada vez que pon as súas mantiñas ou algo, poñémola a esponxa tamén, e vai fenomenal. Ajá, e iso para que? E outro é este é a rasqueta Sí. de limpar os cristales.
cristais, non? Sí. A mampara da ducha mítica, e todo. sí. Pois eu esta, como ten esta beiriña de goma que atrapa fenomenal, igual que as luvas, pois pasamos ao sofá e queda impecable. Polo sofá. Claro, polo asiento do sofá ti vas facendo así e claro, isto arrastra o pelo que dá gusto, Que maravilla. E despois, igual que a cinta aislante, por exemplo, este eu moitas veces fago porque queres salir, sentáchete no sofá, Sí. e daquela queres salir da casa, levas unha prenda oscura e marchas, claro, cos pelos todos na roupa. Bueno, claro, a xente que ten can ou gato notase Claro. porque levan todo isto cho de pelos. Verdade? Sí. E di, pois ás veces se non tes o famoso roliño este para pasar os pelos, pois isto, simplemente, ti ca cinta aislante, pásala así, sabes, e quita E se os van pelos. impregnando. Claro, ou eu ás veces ou así, facendo así. E saen xenial tamén. Bueno, pois e que moitas fantasía. veces, igual, pois faz como unha manopla, como a isto que non a tes, faz así a manopla, mira, a ver, pois como a quito. E faz así unha manopliña, e con isto faría xo mesmo, non ves, ti pásalo así polos coxíns ou polo sofá, está un momento de apuro, dis, non me lembrei do truco disa das luvas, ou non teño a rasqueta, pois pasas isto, e saiche xenial tamén, Esa é fenomenal. Bueno, máis? pois maravilla, querida E des- Isa. Tes algo máis? Si, facemos un perfume. Veña, Ti e dirás, con unha iso colonia, acabamos. vale, unha colonia pos Veña. animais. A ver, hai que ter en conta que non podemos utilizar os mesmos Colonia ingredientes. para eles. Para eles, Ai, que fantasía. Vale, vale. Claro, non podemos utilizar os ingredientes dun adulto, obviamente, nin os perfumes non é recomendable, sobre todo porque un perfume de adulto leva a base de alcohol, Claro. as nosas fragancias, non? Pois as deles levan base de auga destilada. Ti entón mesturas unha pouquiña auga destilada, como xa temos aquí, así, un pouquiño de vaselina líquida. A vaselina líquida vai dar ese poder humectante. Despois, podemos poñer unha culleradiña de vinagre tamén, ou vinagre blanco, ou se tedes na casa, o vinagre de mazán, como este truco antigo que decían, botad un pouquiño de vinagre, xa verás como che brilla o pelo. Pois para eles tamén. Culleradiña de vaselina líquida, culleradiña de vinagre, auga destilada, e agora podemos botar unhas gotiñas dunha esencia de lavanda, por exemplo. Mesturámolo ben e poñemos ao canciño. Home, non poñades en ollos, nin en boca, pero nas patiñas, no lombo, na barriguiña, sabes, é saudable e pódeselle poñer. Pois moitas grazas, querida Isa Villanueva. Temos o noso cadeliño perfumado e a nosa casa como unha patena. Ata outro día, querida Isa.